de produtos fitosanitarios, pois os agricultores complícase a veces poder facer as súas labores, e esta comarca agrícola por excelencia, pois temos a ventaxa de ser a comarca que máis conserva a patata a nivel nacional. O noso éxito é ese, é dicir, a conservación hasta día de hoxe, que ainda temos patatas nos almacéns, pero eso conleva pois, ter unha adecuación das naves e poder facer un tratamento para que non haxa brote nas patatas. O feito de que se proíba o clorprofan, que era o produto que se estaba utilizando, fai que haxa dous novos produtos que son naturales, pero que necesitan para a súa aplicación pois que as naves estean acondicionadas como se foran cámaras. Desgraciadamente, non todos os agricultores pois temos esas naves adecuadas para iso, e sí que hai un produto que é un composto natural da propia patata que permite facer unha aplicación que permitiría que ese brote non salga. Temos constancia de que en países onde se produce patata como aquí, como é Alemania, Bélxica, Francia, Holanda, se fixo unha autorización excepcional deste produto natural, como ben digo, e, lóxicamente, pois, a nivel nacional se fixo en alguna comunidade autónoma xa esta petición, na zona norte, xa que no sur a patata sale habitualmente xa de los campos para a súa venda, e no norte, como digo, na nosa zona, pois necesitamos almacenada. Por tanto, creo que é moi importante pois, que fagamos esta petición a Consellería do Medio Rural e que faga pois era tamén a parte das asociacións e grupos que estamos mandando pois ao Ministerio esa petición, pois que fagan esa petición para que este produto teña un uso excepcional e de cara á campaña que ven, pois podamos salvar ese funcionamento das patatas. Moitísimas gracias. É dicir, nós o único que facemos é facer a solicitud conforme pois a ter unha solución por produto, despois será a luta que solventar, neste caso a documentación y de aquí será presentada lógicamente a casa como se faz un producto bueno, pues creo que esto pues tamén implica que este goberno, que esta corporación pues está preocupada lógicamente por un sector que é importante en esa comarca, moi importante económicamente, e que bueno, pues que creemos que a partir de ahora pues vaya a ser. Muchísimas gracias.